Ola, moi bo día. Volvemos a vernos hoxe. Seguramente vos chamará a atención que non é un lugar habitual, non estamos na Secretaría Xeral de Migración, pero seguramente este lugar e o que aquí vedes vos dará unha pequena pista do que vai acontecer. Pois sí, hoxe vémonos de novo para explicarvos un novo contido desa Aula Galicia Aberta a través das cales pretendemos chegar ata os vosos fogares e que a cultura galega nos seus distintos aspectos poida seguir sendo algo cotiá neste momento tan complicado que estamos a vivir e donde as nosas entidades galegas na maioría das partes do mundo teñen que estar pechadas, aínda que certo é que xa vemos algúns adiantos, aínda que sean tímidos, por exemplo, en Europa, donde xa se empezan a abrir algunhas portas o que nos dá esperanza. Pero hoxe eu non estou solo aquí. Eu teño que presentarvos a alguén que me acompaña, máis ben teria que decir que eu o acompaño a él, porque realmente él é o anfitrión. Conmigo está André, que tal? Moi bo día. Pero xa estou traballando un pouco. Xa te vexo que aí non paras, pois ese é o motivo de que hoxe estamos aquí. Estamos nesta cociña, na cociña de André, este cociñeiro galego que seguramente a moitos de vos pois vos vai resultar unha cara moi coñecida, porque André ten visitado xa moitos centros galegos do mundo, ten estado en Europa, ten estado en moitos países de América, nos nosos centros galegos. El ten ido ali a facer os talleres de cociña galega, porque de eso vamos a falar hoxe e de eso vai a tratar, verdad, André, a próxima Aula Galicia Aberta. Sí, o que vamos a tratar, xa que agora nos é prácticamente imposible trasladarnos, pois de chegar ás casas de todos os fogares, non? Como fixemos ata agora, pero vamos a facer a distancia. Pois sí, nos levamos xa varios días traballando con outros talleres e parecíanos importante, casi imprescindible, que a cociña galega tamén estivera presente na casa de todos os galegos. E como non podes ir a esos países, aínda que eu sei que che gustaría moito, pois vamos a tratar desde aquí leválo. Sí. Podernos explicar brevemente como vas a enfocar, que lle vas a ensinar desde aquí, desde a túa cociña, a todos os galegos para que poidan facer nas súas casas? Pois nada, témonos moi doado, Antonio. O que vamos a facer é, nos vamos a colgar previamente nas redes, é dicir, en Facebook e tal, as receitas. Aí van aí o título da receita e os ingredientes. Moi ben. Vale? E con iso vamos a estar todos os vendres, a unha hora aí prudente, sobre as 6 aproximadamente, só que nos aí pequeniños flecos por definir. E vamos a facelo en directo. Deste xeito, todo o mundo, desde todas as puntas do mundo, vai a poder estar facendo receitas, vale? Dentro das posibilidades de cada país. É dicir, nós aquí temos a vantaxe de que temos, por exemplo, hoxe que temos o queixo de Arzúa aquí. Eu sei que en Brasil, ou eu que sei, que de Brasil, pois de, non sei, que Argentina ou tal, que non é tan doado conseguir este tipo de queixo. Pero vamos ir facendo as receitas o máis galegas posible e adaptándonos aos produtos de cada país. É dicir, que as persoas xa van a poder saber antes os produtos que vas a utilizar para que se queren ilo preparando contigo, os teñan preparados, estean na súa cociña e te poidan acompañar. Efectivamente. E que é o primeiro que vas a facer en cada unha destas aulas? O que vamos a facer sempre vai ser un salgado e un doce. Vamos a facer dous pratos. Entón, deste xeito, vamos a tocar dous pavos a barata. Sí, sabemos que hai xente moi lampona e que hai xente... Eu apunto. E que hai xente máis aficionada aos salgados. Entón, vamos a tocar estes dous pavos. Todos os días vamos a facer esa recetiña de doce e esa recetiña de salgado. E podernos adiantar así algún plato salgado hipotéticamente para que ás 8 da tarde, porque eu creo que vai ser a mellor hora, ás 8 da tarde en Galicia, cos seus equivalentes, pois en Argentina, en Uruguai ou en Brasil serán as 3 da tarde. Claro. Se nos vamos xa pois, a Venezuela ou a Cuba, xa é unha hora menos, serán as dúas, e habrá algúns países onde sean a 1 da tarde, porque a diferencia horaria é de 7 horas. Se nos vamos a Europa, pois o Reino Unido unha hora menos que a nós, e o resto de Europa pois no mismo horario que a nós. Claro, así aproveitamos e que todos teñan a posibilidade de verlo e de estar cocinando. Exactamente. A nós, ao fin e ao cabo, danos igual poñer unha horiña outra. A cuestión é que todo o mundo, en todas as partes, o poida facer. A ver, non te me escapes, contame algún posible plato. Eu xa sei que non nos vas a decir todos, pero algún para ir pondo a boca aí. Mira, hai algo maravilloso que a mí me encanta, me fascina e que poden facer todos en todas as casas, que é a bica de laza. Eso por parte 12
non? Moi ben, a miña terra, perfecto. Entón, esa bicadela podría ser algo moi sinxelo e sempre resulta, é algo exquisito. Eso en parte doce, vamos a adiantar un salgado. Un salgado, por exemplo, un arroz con bogavante. Que espérate, dirán moito, sí, claro, así como a ferramenta calquera xoga. Claro, nos aquí o bogavante podemos mercar a un precio razonable, todo vai a depender de como topemos o mercado e de como estén as cousas. Pero, que non temos bogavante, pois aí vamos a xogar cas opcións. Podes utilizar cangrexo. Eu sei que, por exemplo, en Brasil hai moito cangrexo, hai un cangrexo mole que lle chaman eles. É un cangrexiño co que fan o siri. Hai un prato, é que xa sabes que eu a partir de clase vou aprender. Hai un prato... Vou recollendo, claro. Hai un prato moi famoso que eles chaman a moqueca. Entón, a moqueca se pode facer de moitas cousas. E unha delas é de siri, que é un cangrexo mole, como lle chaman eles, moi grandinho. Entonces, que non temos bogavante para facer o arroz? Adaptamos. Eu sinto porque nese plato non te vou a poder acompañar. Eu non podo tomar crustáceos, pero bueno, algo máis haberá por aí do que fagas que seguramente irá moi ben. Vamos a tocar todos os paus, xa sabes, Antonio, peixes, carnes, vamos a tocar todas as cartas da baracha. E ademais, todo o que fagas, logo nos vámonos deixar grabado para que toda a persoa que non o poida seguir en directo desde a súa casa, cando teña posibilidade, o siga, ou se nese momento non deu completado contigo o prato, porque claro, a mellor non estamos tan espabilados como estás tú. Entonces, no outro momento, volvemos a poñer de novo e iso xa nos vale de guía, podemos ir parando, podemos ir dándolle para diante e podemos ir facendo o prato tranquilamente no momento que toque comer, verdad? Efectivamente, Antonio. E despois temos outra cousa. Por exemplo, nos vamos a interactuar en todo momento coas persoas que o estén visualizando das casas. Entón, imaginadevos que, como agora, eu estou traballando co queixo de Arzúa. André, pois é que o queixo de Arzúa ese que ti tes aí, pois é que nós aquí non o temos, entón, que podemos facer? Entón, podemos ir preguntando en directo. Dese xeito, vamos ir buscando alternativas ás cousas. Ois, mira, como tes a punto o que tes aí na cousiña esa? Cal é o punto especial para que me quede perfecto? Eso todo vamos ir metendo. Aparte que, bueno, vamos a presentar así de voz. Vamos a ter a Uxía por atrás, que é a que vai estar manexando o control de todo isto. E que che vai axudar en esta tarefa. Claro, ela vai se meter conmigo. É dicir, cada cousa que os espectadores, o que nos este vendo, o vai preguntando, o Uxía o vai transmitindo. Entón, ela va de la sentir moitas veces por atrás, va de la sentir falar. Mira que... Temos aquí unha persoa en Argentina que pregunta que a fama esa que está traballando que non a topa aquí, a ver que pode facer. Estupendo. Claro, eu eso vou a ir metendo. É dicir, a xente se vai enterar de todo, que pregunten con liberdade. E ademais tamén nos van a poder, a través dese medio, suxerir en cada momento que nos vamos a ir recollendo todo. Temos a Uxía de escoitadora oficial. Transmítelle a André e, por lo tanto, el vai a poder resolver todas as inquedanzas en directo. Inquedanzas que van a quedar aí grabadas como o resto do vídeo e que, por lo tanto, iso lle pode servir a outra persona que probablemente se plantexe cuestións semellantes. Vexo que tú non paras aí de ferrexar, que sigues facendo. Non paro, por que estar facendo aí? Atende, é que daba para presentar xa algo de cocina e non tenes un pequeniño detalle, non? Pois venga, a ver. Entón, que fixemos? Pois outra cousa moi sinxela, que son unhas filloas salgadas e que as vamos a rachar de un preparado de cocido con queixo de Arzúa. Así que bueno, esa é outra, ves? Vamos a tratar de facer receitas que os produtos non sexen demasiado caros. Xa sabemos que as circunstancias para todos non son nada doadas, non? Non, é difícil hoxe tamén conseguir as cousas. A xente, ademais, en este momento está nun momento de especial dificultade, sobre todo, e mandamos unha garimosa aperta e saúdo especialmente aos nosos paisanos de Argentina, de Brasil, tamén de Venezuela. Quizás sean os tres países que neste momento están nun momento máis crudo. Uruguai está un pouco máis tranquilo, Cuba tamén, como é unha illa, é máis fácil controlarse. Estados Unidos tamén ten un momento complicado, pero Europa, os nosos veciños de Europa, tamén temos moita xente en Suíza, en Alemania, en Francia, pois xa están nun momento máis favorable, xa mellor, como che decía, mesmo hai centros galegos que
que xa empezan tímidamente a abrir as súas portas, e tamén unha garimosa carta para a xente nosa do Reino Unido, porque tamén ali hai un momento aínda complicado e a todos lle desexamos que vaya ben, que teñan moito xeitiño, moito sentidiño galego, que eu sei que o están tendo. Fíxate tú, André, que os galegos, os españoles, isto que me dicen en todo o mundo, é que o resto da xente do país tomábase as cousas a broma, pero eles, como vían aquí as súas familias o que lle estaba pasando, sí estaban con moito cuidado. Esas distancias hai que manteñelas, ese lavarse moito as mans, o que nos digan as autoridades sanitarias, facerlle moito caso, porque é moi importante. Sí, a verdade é que a situación é bastante complicada para todos. Mira, como vai iso? Xa avanzamos? Sí, podemos facer unha pequena mostra para que a xente vexa o que temos. Ao fin e ao cabo, esa unión que temos os galegos vale de algo, non? Claro que sí. Esa comunicación, claro que sí. E temos que estar todos, dentro do posible, sanos. Iso é o máis importante. A saúde, cuidarse. Bueno, pois mirad, vou facer unha pequeniña mostra para non liarnos tampouco moito e non vai botar a xente. Mirad, eu fixen unha filloa salgada, sabedes? Algo sinxeliño, e o que teño aquí dentro é unha base. Vou ensinar agora na filloa que se ve mellor, vale? Porque na potiña o ser algo alta, xa ves que nos complica un poquinho a asistencia. Despois rematarei facendo filloas, pero para esta mostra xa temos. Pois o que fixemos aquí foi unha base de un cocido. Isto leva un poquinho de lacón, leva algo de grelo, leva algo de fava, e algo fundamental na nosa cultura, na cultura dos galegos, é o queixo do país. Claro, claro. Entón, pois metiño un poquinho de queixo, porque de elemento de ligación, ou de ligazón, sabes? Por qué? Porque non quería facer ninguna bechamel ni nada, para que non nos quedase moi... O aspecto excelente. A min ven unha aromiña xa por aquí, que a verdade aquí os jugos gástricos xa están empezando a funcionar dunha maneira acelerada. Sí, aparte que para nós xa son horas, verdade? Vedes, o que vamos a facer é isto. Moi ben. Importante, traballar cas mans, e limpiña, xa o sabedes na cociña, máis nestes momentos. E con moito cuidadiño, sin apelmazar o que é a filloa, ollades. Vale, saber agora como nos queda por dentro. Mira, eu vou cortar a cabeciña. Vale. E ollade como nos queda esta pequeniña cousa, que ao fin e ao cabo é unha pequena tontería, pero que fai un bocado maravilloso. Exquisito, vale? Exquisito. Ingredientes. Vamos a facer un repasillo rápido. Ingredientes. Fixemos unha filloa con un pouco de ovo, auga, sal e farina. Listo. Así de sinxelo. Así de sinxelo. O recheo, unhas poucas favas, uns pouquiños grelos, un pouquiño de lacón e un anaguiño de queixo de arzúa. Coste. Se aproveito todo o que fixen ali e tal, nos pode costar todo uns 10 euros. Ahora, dá para comer, Dá para comer. Dá para comer. É contundente, é un concentrado. Isto casi é unha pequena escolma de produto galego e de comida galega. Cocido, a filloa. Vamos, para empezar, estaría estupendo, non? Estas son cousas maravillosas, xa sabes que nos dá moito xogo. A Bueno, terra produce cousa boa. Eu creo que vos podedes, todo o mundo se pode facer unha idea do que vai a ocurrir, moi atentos. Nos próximos días iremos dando noticias do día exacto da presentación, atentos ás nosas redes e a Galicia Aberta, porque vades a ter unha cita obrigada, eu creo que sí, con André, ao longo dos vernes, durante varios meses, para cociñar dende aquí, desde Galicia, a través desta aula Galicia Aberta. Moitísimas gracias, André, e irémonos vendo nas redes. Nas redes, por suposto, así que ata pronto.